O apelido Bonenburger pode despistar, pero María é da Coruña, en concreto do Burgo. De onde ven este apelido? De Alsacia. Mi tatarabuelo era alsaciano. Vino a España, pero parece que se afincó en Santiago. Nesa residencia de señoritas, pois había unha que, según teño lido, que era xefa de grupo e non daba un peso nos estudios desa galega que estaba todo o tempo a rir, non lle auguraba ningún bo futuro nos estudios. Sí, eso es verdad. Así que pensaba que andaba siempre de broma e se me oía reír por todas partes, así que pouco debía estudiar. Pero esta boa muller non se imaginaba ata onde ia chegar María. Volvendo á etapa universitaria en Madrid de María, María era quen de asistir ás clases na Facultade de Matemáticas sen tomar nota para a noite chegar a casa e pasar os apuntes de memoria. Eso non sei se é creíble. Bueno, que no tomaba apuntes sí que es verdad, porque prefería atender, pero es que además algunos compañeros me pasaban las notas para que las corrigiera, así que yo no necesitaba tomar apuntes. A mí me gustaría ter unha compañeira de clases. Sí, de ese tipo. No ano 53, María recibe unha bolsa Fulbright. María é a primeira promoción de bolsas Fulbright en España. Sí. Esa bolsa, para que era? Para hacer estudios en una universidad de Estados Unidos.
ano 57, María regresa a España, pero non lle recoñecen o título de doutora baixo, bueno, que estaba supervisado por Nathan Jacobson. Entón María decide facer unha segunda tese que defende a proba, pero aínda así non lle dan o título por problemas burocráticos. Me ofrecieron una beca postdoctoral para ir a Canadá a trabajar con el profesor Halperin. Mi nombre se lo había dado Jacobson, porque Halperin hacía geometría, llamaban geometrías de von Neumann, pero necesitaba la álgebra. Entonces le pidió a su amigo Jacobson que si le podía, y me mandaron a mí. Sí, y así acaba María en Canadá, en Toronto, é a única muller do Departamento de Matemáticas, e allí colles o teu primeiro alumno de doutorado, nada máis e nada menos que a Robert Moody, outra das figuras senlleiras da álxebra. Ela era probablemente a única verdadeira alxebrista do departamento. Gustábame moito ela e a súa materia. Logo de asistir 2 anos ás súas clases, pedinlle que fora a miña directora de tese. E así foi como empezou todo. She'd be my supervisor, so that's how it began. Oh, she was amazing actually. For one thing, she never used notes. Ela era verdadeiramente sorprendente, nunca empregaba apuntes, simplemente enchía encerado tras encerado de matemáticas. Se ela non me ensinase o que me ensinou, eu nunca tería feito o que fixen. A álxebra Cac Moody, da que María é realmente a súa nai, fíxose sumamente importante non só no mundo da matemática, senón tamén no eido da física actual. De feito, os físicos deron con esta teoría e mesmo se interesaron aínda máis por ela que os matemáticos. Ten que ver coa física das partículas, así que tamén se converteu nunha ferramenta física moi importante. Pero, María, por que se decantou pola álxebra, a disciplina máis abstracta das matemáticas, polo menos para os non iniciados como a min? Bueno, quizá porque lo abstracto me gusta, tengo una tendencia a lo abstracto. Gardo tantas lembranzas boas dela, foi maravilloso tela de profesora, e non só como profesora, senón como amiga. Foi sempre unha persoa moi accesible. En fin, cando un estudante de doutoramento, ás veces é un pouco tímido e inseguro. Nos puidemos superar iso doadamente, xa que ela estaba sempre encantada de falar sobre cousas matemáticas. Tiña sempre tempo para os seus estudantes, sempre animándoos e axudándonos.